Cando queiras, Alvariño, nós estamos aquí xa. Para a posteridade, para as cámaras de Acción Política Televisión, un poema de fabricación propia. As miñas raíces son aéreas, chantadas no ar que respiro. Quero a vitamina do teu vento, quero o sabor das túas pedras. Quero xugar con a vista o sabor verde da túa liberdade, o zumo elementar deste pentagrama perfeito. Necesito apropiarme da túa historia táctil, contaxiarme da túa fisonomía rugosa, anseio fundirme na túa orden e o teu caos. Quero perderme nas notas da túa melodía estelar e libertarme da prisión da materia. Ben, Pachi, sí, Pachi. Ben, pois ben. Este poema nunca falo do asunto. Bueno, cando que Este poema que está no libro colectivo feito por vos, ou agallado por vos. Que sairá en breve. Libia. As palabras escuras da morte, silencio, terror, mentías, tanxen o sino do sal. A carón dos cadáveres abrasados, seu ánimo empobrecido na invernía do tomahawk. Fica lonxe, ben lonxe, o chiar do pasado. Sacerdote do petróleo e do odio, cantores de Wall Street. Cantores. Cobardes agachados tras o sorriso cínico do crime, da vida mutilada, cinza que nos cega con verborrea sórdida, nun naufragio de océanos sen costa, sen esperanza. Pode seguir, Ben. se quere. Sí, a cidade heroica. Pode seguir, se quere. Sí, orgías de caza bombardeos representan nos ceos o balé da morte pan lamear a terra con cráneos reventados. Subiron os índices de bolsa. Wall Street baila no seu gozo. Os anxos escuros contabilizan os réditos en cuanto beberican sangue nos seus copos. E na brancura do cal choran os deuses a súa impotencia. Se quere ler algo? É de Manuel López Rodríguez, Sí, bueno, pero podes poñer tamén un libro, deste poemario que se chama Noticias en Nativa, que tamén Sí, seguimos con Miña boa idea, eso ao revés. Vale. No seu día Despois volves a Cando en petit comité non me dá vergoña ninguna, sobre a xente dá unha vergoña, non? Pois eso, de Manuel López Rodríguez, Repamo a tíntese nativa que se presentou aquí neste centro social. Mario, non sei. O poema número 6. Dominios de penumbra e voces de area, derribo extraordinario, civilización escrita con restos de cinzas nun apócrifo caderno, porque os ollos non se percatan dos pasos dos suxeitos, como unha rosa simplemente murcha. Decae a sombra do cristal nas corredoiras e as transparencias dun empardecer ven a luz, silenciadas por fíos de auga surcando a graves. Neboeiros que son estas rochas a ser furadas a erosión. Na ausencia quedou en raios gamma a imaxe espectral da ábsida sen deuses de babán mofo a traer lenzos baleiros achegado astro. Claustro de misterio e monxes desfilando polas meniñas de calquera día en branca modestia, canto que o coro deserta, extrema unción, pintura ao fresco baixo o can. Fanse de rogar, eh? Bueno, que estamos a facer aquí exactamente? Alén de ler pois isto, non? Porque, vamos a ver. Ti coñeces algún, leuche algún tema? A ver, ese portugués, ese brasileirito. Eu xa estaba preparando a cámara. Non querías? Ah, eu vou ler este dun tal Ramiro Vidal Alvarín. Ah, vale. A ver, Veña, Ah, claro, sí, a mí sóame de algo, non sei de qué, eh. Non sei de qué. A ver, non sei de qué, pero sí me soa. Eu creo que sí que o coñecemos, non? Houbo un tempo en que non existían muros nen arames farpados sobre a terra. Houbo un tempo en que non había leis. Houbo un tempo en que non había jerarquías. Houbo un lugar onde a dor era descoñecida, onde o sol nos quencía a todos e a chuvia nos cubría de vida. Houbo un día diferente aos nosos días, no que non era necesario morrer por ideais, nen por bandeiras, nen por deuses, nen por intereses xeopolíticos. Houbo un momento en que o ser humano aínda non descubrira a poderosa droga da soberba. Cóntome este conto porque gosto de acreditar que houbo un tempo mellor en que tiñamos sentido. Moi ben, eh? Vale isto porque Non hai problema, que tempo temos. Xeolóxicos e políticos despois. A mí encántame. Eso que significa que ti non estás. Non, eu sei. Hoxe bailei en striptease coa miña amiga, a suicida. Non, nós tampouco somos ricas, pero... Previamente destapamos unha garrafa de viño. Si non somos ricos, É preciso antes de calquer viaxe ter unha agradable despedida, porque son cativos os momentos onde a transparencia das palabras constroen as escadas cara ao ceo. A noite foi pasado a fuxir da gaiola, imán da terra e do silencio. E as nosas peles veludos fluídos de luar mostráronse as cicatrices de ferro, pa logo nos acoitelar con vagos de onomásticas esquecidas. Hoxe bailei striptease con a miña amiga, a suicida. Se pode seguir? Bueno, pois, Como gostes? Esto é... No, imos a seguir mentras non... Dende o rinde das horas e dos mares, contemplo o voso rostro, camarada. No espello húmedo da brétema, mentres o lóstrego golpéense cordioso as miñas tempas pa non vos perder nas campas abertas do olvido. Espido, como pecio náufrago de días, demando aos mortais que non esquezan o pranto calado das tortugas e serren o arame arpado da sentencia de todos os tribunais da morte. Fiquei tan só sen a vosa palabra. Iso saiu. Facer un pequeniño así un experimento A ver como queda. O poema, A pandeireta e a poesía. Aparece neste libro do Condado do 2008, Galiza non se vende, e titúlase así precisamente, Galiza non se vende. Entón fixemos aí un pequeniño, a ver si. Quédate con el. Quédate con el. Non, no, que non. Quédate con el. Obrigado. Galiza non se vende. Perpetrado na túa lingua endemoñada o agollento, perforando a beleza indefensa, machucada entre erva pucha. Mentres ollan a ferida durame dos cons, fincan os pés na maltratada terra, e nisto unha recua de grilos inicia o inminente exercicio do exilio, deixando as moutras lúgubres, lousadas de formigón, lesas, con evidentes sinais do matricidio. Aí, onde tes a man no corazón, agora mantéñense 25.000 vermes cincentos, inanes. Incrústanse cepos no sangue coagulado e transitan devezos espiañados. Hanse atopar margaridas de ferruxe nos peteiros dos paxaros fosilizados e 13 corvos grallan enriba dos valados. De boros españados. Que? De boros espiañados. Bueno, este era o experimento. 2011. Esta. A ver. A ver, que páxina é? Na páxina 71. Sincronicemos, Bueno, sincronicemos nuestros relojes. Sí, é a primeira que encontro porque hai máis que me gustan neste, pero bueno. É primavera no carballo restollo do arrabalde, as súas follas ábrense para o chau-chau dos pardais, énchese de luz de cor, abrolla a vida nos corpos lanzais das gavotas. Caramba, esta mistura de galego total lanzais, de brasileiro, de no corpo de... Que é un carballo restollo? É un carballo que está só. A ver, Xosé, sí. Que está normalmente os que están abandonados, están na periferia da cidade, porque antes A ver, había ese. Ah. radio. Bueno, este poema ten aquí dous versos de Tochihuitzin, a saber que este poeta de onde é. Ah, De que páxina é? Que di na páxina 26. É a tesa, esa é a tesa. Que di: é unha flor o noso corpo, dá algunhas flores e murchas. É verdade iso. Déixame acabar. Mas é verdade, é verdade. Alán conchoupado, isto é del, alán conchoupado baixo a saraiva, os carros obedecen silanteiros as órdens dos semáforos. Batuxo nas enxurradas, alí no fondo da rúa, a luz de unha taberna mostra o abeiro preciso. Cor de súpeto, un bulto. É o home vencido. Alán conchoupado. Un lampo, sabes o que é un Sí, lampo? claro. Son Unha parrancada. Sí, un lampo arrancado. Como dixo ese astronauta que chegou á lúa, que dixo un pequeno paso para a humanidade, non un pequeno paso por home, pero para unha lana. Tamén, pode Bueno, citar. Vertemos el coche, non? Vale. Sí. Aguardo por ti nesta tarde frienta e húmeda, por ouvir a túa voz e escoitar o teu riso. Oh, bonito, sí. Aguardo que a porta se abra e cos teus ollos cheos de luz chames por min. Pa eu abandonar a miña mesa de traballo por sempre este silencio, escuro e cincento como a angustia dun alcohólico. Quero de novo respirar o ar que ti respías, sentir a toleime de ser unha borboleta na tú mirada. Se ti non estás, todos os libros parécenme absurdos tixolos, que non sei ler se non teño a túa voz. Enlouquecerei se nunca máis volvo a partillar contigo sobre este poeta, sobre a noticia de que novo Susa artillan unha guerra para dominar o petróleo. Sen ti, todo me parece un neboeiro de inverno, unha noite homicida habitada por asesinos. Como o Ferreiro, está aquí, o taberneiro que non se inmuta. Silencioso, ten que ler absolutamente. Certo. Que bonita poesía. O derradeiro, xa que creo que Ten que ler algo el tamén. De Manuel López Rodríguez. Embarrado cal lamento que non se descobre xogando a baralla no mapa que encadran as redes ou mercando todos os pasos na porta das vilas. Clavicémbalo de soño nas copas dos eucaliptos e imaxe, ourizos en outono, o cristal do reflexo da calor que abafa o astro, a máquina dos baleiros murmurio, ao ancho do acantilado de Big Sur, agora comprendo. Escoito o descenso do caudal máis lento, a fin do milenio sacando a gorxa como un veloz estorniño. Vento, que moves a figura das vésperas na fachada, o derrube incontrolado é o tempo, son os canais, os regueiros, número impreciso, os fíos de humidade enchendo espazos, 200.000, velaí o río, o ruido, que daba nun estático ser e que dá a estragar demoradamente os momentos. Ah, mas debe ser bo porque non entendí nada. Está ben, non entendí nada. Quen é este? Manuel López Rodríguez. Sabes que? Aínda que o pareza, isto non é unha asociación imperfecta. Pois, mentres ti ficas de xeonllos cara ao meu embigo, eu anégome como unha lagoa no mes de inverno, ante a proximidade, a certeza do concúbito. Se che parece, achegareime a ti, coa ansia dunha namorada. E ti, se queres, acólleme, pois eu estou en posición pendente dun apaño. Claro. A verticalidade neste instante semella unha opción inevitábel. Entre os nosos corpos non existen ocos que nos afasten e ámote. É posíbel que sexamos dous extraños atraídos por un choque de feromonas. Mais iso é o de menos. Así que déixate quedo á espera e úneme, pois o meu corpo a recén da mazá, ben o sabes. Non. Non señales prematuras. Sí. Tentemos a sorte e fagámolo amor enriba do tendido eléctrico. Eu estarei limando mentres agardo. Limos brincadores executan danzas preliminares. Os pintíns improvisan unha melodía quente nas gallas do vello bidueiro. E eu cravareiche os dentes para sentir na boca o gusto dos teus fluidos. Multiplicaránseme os bacilos no organismo e morrerei de gusto. Mais, así e todo, procurarei non perder a garantía, amor, pois, se se dá o caso, sempre podo cambiarte por un candeeiro que me ilumine os días de menos sol. Non hai que tratar así. Combate a fame. Pape un pobre. Sí, pintada en Buenos Aires. No gabinete fechado de Washington, o Fundo Monetario Internacional xoga ao póker co Banco Mundial. Despois, ditan directrices. Os seus sicarios execútanas. Se algo fallase, NATO, o SEATO, culpirán terror e morte, transmitido pola CNN, Canal Plus. Mentres nós bebemos Coca-Cola, faísca da vida. Un poema de Detrás da palabra de Xosé Alberto Corral Iglesias, mentres por detrás o amigo Torreveira e o amigo Corral Iglesias siguen a debater, debaten sobre absolutamente todo. Tamén incluso sobre o portugués na África. Sí. Porque vivo despois da morte nos universos do trouso, a intemperie no escuro, como pedides o meu canto se o sol reseca os ósos dos meus mortos, e o silencio dos páxaros implosiona nos buracos da antimateria. No abisal enigma dos universos, na opacidade dos segredos esvaise a luz e a locura engatíllase na miña mente. O último, famentos como cans, como cas, como digo no dialecto. Famentos como cas, somos camiñantes cara ao ceo. Tú tamén te queres ir. Bueno, vamos ler este entón de Sergio Alberto Currao Iglesias. As horas foxen entre os dedos, como o chirlao vivido na adega. E as amadas voces xa son un murmurio aquedado. E corre cara a min a noite da memoria, con palabras embazadas de distancia. Un cabeiro de sal cega nun súpeto vágado os meus ollos. Que é un cabeiro de sal? Un cabeiro de sal. E foi denantes de saber que as roseiras tiñan espiñas. A bacalora dos meus ollos voaba arredor da luz que cubría o espazo dunha ollada de neno. Ninguén puido nunca comprender como croa a ra, mais supuxe que tantas lúas farían amolecer os miolos intelectuais de todos os séculos escuros. Non serviu de nada. As bolboretas seguían teimando en facer a metamorfose inversa e ocorreu que tanta vontade fixo que nacera o verme louco do carneiro. Xa non sei que podo encender entre todas estas roseiras. Dáme unha comechón na pel que me pode. Sempre podemos pechar os ollos e sorrir como sorría a morte. Seica xa non o fai, é filósofa. Hai que ter moita obstinación pra ollar o propio ombigo e dicir que é unha espiral elíptica e transversal. Xa non importa. Agarra coa man dereita a soidade e coa esquerda a liberdade e fuxe cara ningures. No solsticio de verán, Poderás limpar os teus pecados brincando na fogueira de San Xoán. E aí prendía na memoria dos meus ollos. En ti gocei o recendo inegalable da liberdade e o amor aberto nos irmáns do soño. Nas encrucilladas dos reloxos fechos aprendín a non sucumbir ao naufraxio móvido das mentiras, pa viver a vontade subversiva dos teus pasos alabardos. Esa veio acceso pa todas as estrelas do universo, terra premiada de cancións amigas, símbolo preciso de todas as lumieiras. Voltarei a ti pa bailar os tambores en barlovento, e nos lenzos esfarrapados escribirei de novo os cantos virxinais pa logo pousar para sempre a miña cabeza na almofada.